O outro día participei na Hybrid Day en Vigo, unha carreira híbrida en dobres, e foi todo unha experiencia. Máis que a forza, o máis difícil foi saber xestionarme durante toda a carreira. A proba consistía en facer 1 km e unha estación, así ata completar 8 km e 8 probas. Corríamos sempre xuntos e nas probas íbamos organizando en función de como nos sentíamos nese momento. Fomos fiéis á nosa estrategia, xa que o máis importante era confiar na nosa parexa. Foi clave, sobre todo nos momentos máis duros, cando animarse marcou a diferenza. Foi unha sensación de orgullo total e, sobre todo, de compañerismo, xa que non nos rendemos en ningún momento. Deixo vos por aquí as fotos e vídeos da carreira.